Os traballos na fosa de Vilacova rematan sen atopar os restos de Manuel García Hermo e de 3 persoas máis. O equipo arqueólogo fai un chamamento á veciñanza para conseguir novos indicios do seu paradoiro e destas 3 persoas represaliadas no franquismo. Era a terceira vez que a Deputación da Coruña impulsaba a busca na fosa de Vilacova dos restos de Manuel García Hermo, veciño da comarca que foi secuestrado no 1936 á saída do seu traballo en Ribeira. A súa filla Carmen García Neira, que ten 101 anos, non cesa do seu empeño de atopar o seu pai, aínda que neste terceiro intento tampouco se conseguiron os resultados agardados na exhumación das fosas. Moi desilusionante, ya isto é unha decepción moi grande porque si no hai unha gran casualidade que se abra unha zanja ou así por cualquier cosa e aparezca de casualidade ya non va a aparecer. En fin, además, ayer nos enteramos que hai 2 personas más, o sea que buscábamos a uno, son 5, non aparece nadie e, en fin, que se puede decir? Nada, pues, desengaño grande. No se puede levantar todo Vilacova para buscar, tiene que haber indicios de algo, e non los hai. Por iso fan un chamamento á veciñanza da zona para abrir novas vías de investigación e atopar novas pistas que poidan dar co paradoiro de Manuel García Hermo, de María Josefa Becerra Laíño e Perfecto e Antonio Vilas Romero, persoas que foron asasinadas polo bando sublevado no 1936. Os primeiros traballos realizáronse no 2022, atopando uns restos, aínda que non se correspondían con García Hermo, hai sospeitas de que poden ser de José Manuel Suárez Méndez, un mineiro de Asturias. Aquí justo detrás mío, donde estoy ahora, y no pudimos identificarlos como pertenecientes a Manuel García Hermo. Y pensamos que pueden ser los restos del asturiano, que por exclusión no pueden ser ni los del triple crimen de Marsella, ni tampoco Manuel García Hermo, porque ya digo que genéticamente pudimos excluirlo, ¿no? La familia nos pidió que si pudiéramos buscar, que siguiéramos buscando, y así lo hicimos el año 2025, el verano del año pasado, intervinimos aquí y tuvimos la fortuna de conocer a Manuel Vila, que es el nieto de Maripepa, lo cual nos abrió la posibilidad de poderla buscar también, ¿no? Este 2026 retomáronse os traballos logo dunha chega dun veciño de Vilacova que afirmou que o seu avó enterrara a 2 persoas no exterior do cemiterio, pero os resultados non foron frutíferos, non se atoparon restos. Aquí justo detrás mío, donde estoy ahora, y no pudimos identificarlos como pertenecientes a Manuel García Hermo. Y pensamos que pueden ser los restos del asturiano, que por exclusión no pueden ser ni los del triple crimen de Marsella, ni tampoco Manuel García Hermo, porque ya digo que genéticamente pudimos excluirlo, ¿no? La familia nos pidió que si pudiéramos buscar, que siguiéramos buscando, y así lo hicimos el año 2025, el verano del año pasado, intervinimos aquí y tuvimos la fortuna de conocer a Manuel Vila, que es el nieto de Maripepa, lo cual nos abrió la posibilidad de poderla buscar también, ¿no? A deputada de Dereitos Civís, Sol Lagra, afirmou que é de xustiza impulsar estas exhumacións para buscar os restos das persoas asasinadas no golpe de Estado en Vilacova. A dignificación das familias, devolverlle os restos dos seus familiares asesinados durante o golpe de Estado do 36 para que podan enterralos dignamente donde eles desesen velalos, e por outro lado tamén para a sociedade, porque aínda que aquí non atopáramos os restos das persoas que se estaban buscando, temos que dar a coñecer á sociedade que eses corpos siguen estando aquí, que seguimos tendo persoas enterradas nas cunetas que foron represaliadas, asesinadas, e non só elas, senón as súas familias durante moitísimos anos, durante toda a ditadura, foron marxinadas, foron perseguidas, e foron tamén represaliadas. O alcalde Lousamián, Esteban Ares, sinalou que se trata dun día moi triste ao non atopar os restos de García Hermo nin das demais persoas asasinadas na zona. Os traballos que se levaron a cabo pois non deron o froito esperado, sobre todo tristemente para as familias, non, que tiñan unha expectativa de ver se nesta ocasión pois os traballos lograban encontrar algúns restos e darlle ese merecido descanso aos seus familiares. Lamentablemente non puido ser, pero desde o Concello de Lousame pois queremos agradecer
a todas as administracións que colaboraron aquí, especialmente a Diputación, que está Solagra aquí acompañándonos, a todos os técnicos que traballaron aquí e empresas, e facer tamén un chamamento aos medios de comunicación para que todas estas informacións pois se poidan magnificar e se afortunadamente lográramos conseguir pois novas fontes, novas informacións que nos levaran a poder seguir intentando atopar novas vías de búsqueda. Mesma liña na que afondaron o arqueólogo Andrés Bonilla e o representante da Comisión de Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, Xan Hermida. Destacar o altísimo nivel simbólico dos traballos feitos e dos esforzos e únicamente pois desexar que algún día, máis pronto que tarde, aparezca a nova información que permita redirixir, reconducir ou orientar dun xeito distinto as labores de investigación e darlle ánimos ás familias e recalcar a importancia de toda esta actividade de recuperación da memoria histórica. Pois seguiremos loitando, este é un punto seguido, non é un punto final, non? Evidentemente, se dicía antes que traballaremos intentando ter novas vías de información para poder retomalo. Nós non vamos a cejar neso, non? Seguiremos loitando porque este lugar se escabe e ao final que o triunfo sea encontrar os familiares e podelos enterrar, non? Ademais, traballarase para erixir algún monumento como recordo e homenaxe aos represaliados e de converter Vilacova nun lugar de memoria.